O que fan é, entre outras cousas, decirnos que pagamos poucos impostos, pero que non din é que non están contabilizando os impostos que pagan moitas empresas galegas, porque esos impostos o Ministerio de Facenda os atribuye a Madrid e non a Galicia. Co cal, claro, os galegos resulta que pagamos poucos impostos. E despois, cando se trate de decir o que traspasa o Estado a Galiza, fan exactamente o contrario e nos asignan como traspasos a Galiza do Estado o que costan manter os ministerios que están en Madrid ou a construción de obras como o aeroporto de Baraxas, co argumento de que como é para todos os españoles, tamén é para os gallegos, non? Polo tanto, estas son as balanzas fiscais que nos teñen presentado. E sería unha estupidez e, sobre todo, algo contrario aos intereses de Galiza, dar por válidas estas balanzas e, sobre todo, convertilas en ouro de lei. Son unhas balanzas fiscais cheas de matute, tendenciosas e que, por non servir, non sirven ni siquiera para facer un mapa exacto da situación fiscal no Estado.